alimentación e tal, e que este chaval agora anda en bicicleta, campeón, sabes? A historia é esta. É unha historia que... Pero é unha historia real, que está aquí. Está aquí, está vista. Chegáronlles a plantexar amputarlle unha perna, decían eles o primeiro a vida, pero chega un momento, José, chega un momento, Álex, no que incluso cos teus pais falan para ver se podías doar os órganos, porque ti estás agardando un trasplante que non chega, na que estás de primeiro na lista e non daba chegado, e chega un momento que... Chegou un momento que os médicos xa tampouco contaban comigo, decidiron preguntarlle aos meus pais se querían doar os meus órganos. Imagínate o punto de... Ostras, como darlle a volta a todo. Sí, de... Mira, teu fillo xa ten mala pinta, así que... Joder. Porque como ten que ser rápido iso... Claro. Pois... Chegou aí... Pasástelas, Esa pregunta é jodida. A ver, pasástelas para estar ahora mismo nun sitio bon, entendo, non? Ahora mismo. Ahora sí. Ahora eu alégrome, pero gracias a desgracia de un, teño ele aí. Xa, Claro. esa historia esa familia tremenda, que hai que darlle as gracias. Esa historia é tremenda. Conta, bueno, como queiras contala, o que queiras contar, pero o teu corazón é dun familiar, o que tes agora. No, o corazón é dunha persoa anónima, Sí. porque nas doazóns nunca Aquí en España, o protocolo que di é que nunca se vale. E chega, canto tempo hai que levas trasplantado? Vou facer en decembro 7 anos. Levo 6. 7 anos. Sí. Porque entendo que isto será perigoso ao principio, que chega un momento que xa, non, polos rechazos e Sí, por ao principio é máis probable Sí, non? que teñas algún tipo de rechazo. Pero agora pasando xa 7 anos... No, ningún. Bueno, pero estás con medicación, non? Sí, consumimos Bueno, dicíame supresores. antes, dicía yo, cantas pastillas toma? Dicía que chegou a tomar cerca de 40. Cerca de 40. 40 pastillas cada día. Cada día, sí. E que ahora está contento porque toma 15, non máis. Sí, agora estou de maravilla. Tremendo. Sí, Todo de maravilla. tremendo, De feito, ando ahora no bolsillo, debo de ter aí Pero tú ahora tú estás... Tú ahora tes medo? No, Nada. ahora no, porque se Nada, vives nada. con medo non disfrutas... Nada. Hai que disfrutar, nada. E teu pai... Cero. Tú tes medo? No, Ahora mismo, no. ahora mismo de verdad que no. No? No. Que bueno. Ahora vexo que é consciente do que fai, por tanto, Sí. Non Bueno, é. pero é unha maravilla que Home. perderades ese medo, non? vaya que no. Que eso... Medo tuve no... Bueno, Claro. como todo pai, digo eu. Pero fíxate de dúas aprendizaxes na mesma frase. Dixo el, agora non porque é consciente do que faz, e el dixo, se vives con medo, realmente non disfrutas, non podes vivir a vida. Cousas que aprendemos con estas historias, como a historia de Alex, no que anda aí. Alex, tesme que disculpar, pero hai alguén que che quere dicir algo, que che quere saudar. A ver. Tampouco hai que darlle moita sorpresa moi gorda, entendes? Non pode ser unha sorpresa moi gorda, que está trasplantado o corazón. Quen é esa persoa que está aí? Nico. Nico, sí. ¿Cómo estás, amigo? Que tal, Nico? Muy bien, aquí viéndote, recordando a tu historia otra vez. Sí, Este é un amigo de toda a vida, o de que? toda a vida. Sí. Desde quinto de primaria. É máis de ou tua menos. idade, o que? Sí, xusto. Carai, Nico, cuidado con Alex, Sí, nada, es una historia increíble. Brutal, Para nós é un orgullo, pero no noso grupo de amigos de toda a vida. Sempre estamos moi orgullosos dele. Nico Gastón, que sodes amigos, como dixestes, dende o colexio, vivistes moitas etapas xuntos, sodes moi amigos, pero ademais, cando chega unha historia como a de Alex, que supera todo, que é unha historia increíble, ti fíxate como son os amigos tamén, que chega un momento no que ti tamén tes momentos moi duros, tes que enfrontarte a unha enfermidade terrible, e outra vez máis, e aí tes o apoio de Alex. Sí, para min foi... Eu tive nun cancro, nunca tivera ninguén ao meu redor que tivese algo parecido, pero evidentemente comparado con Alex era nada, unha minucia. Recordo cando o falei con todos, a xente non sabía moi ben como reaccionar e demais, pero Alex, xa desde o primeiro momento, xa estivo ali, xa sabía aportar o toque de humor, porque para mí foi moi importante, niso conectamos moi ben, que era que estas cousas pasan nun momento e te cambian a vida, e hai que afrontalo con boa actitude e loitalo. Para mí foi moi importante telo cerca, poder falar, ver como el se plantexou todos estes temas, pero claro, eu nos meus 20 anos, el nos 14, cando éramos nenos. É algo increíble. Ele foi capaz de reinventarse, de moldear toda a súa vida. Nese sentido, eu estou moi orgulloso dele, non só eu, todo o grupo, que
eu represento aquí, para non ser un exemplo. Mais agora que xa é campeón de Europa, subcampeón do mundo, para nosotros era obvio que iba a pasar, era inevitable. E tú que tal estás agora, Nico? No, agora estou ben, xa he pasado, revisións... Pero entendo perfectamente o que di, claro, ao final sales, querendo ou sin querer, sendo inspiración para moita xente se son amigos no que se poda facer polos amigos moito máis. El tamén pasou as súas, pasou nas canutas, pero eu sempre intentei darlles o lado positivo a todo, sabes? Sempre que hai que ter boa atitude nesto da enfermidade. Como humor, non? Para a sensación, non? Sí, é unha cousa que dixeronme no hospital, que co bo humor un recupera mellor. E tú xa o tiñas desde sempre ou tu veche que meterlle... Desde sempre, sí, desde sempre xa... Home, de feito, creo, non sei, pero cando Nico te diagnostican cancro, das primeiras cosas que che di Alex, dixo, pois, benvido ao club, non sei quen vai ser o presidente ou vicepresidente, non? Sí. El é o Presi. Sempre temos esta broa ata agora. Desde o primeiro día ata agora, sempre nos bons momentos. Mira que dúas historias, Nico, porque dos chavales tan novos, con enfermidades tan graves e tan jodidas, e que estades os dous ahora perfectamente, quer dizer, a historia é tremenda. Sí, de feito, ele é un gran barbeiro. Como barbeiro? Eu rapeime. Ah, sí? Sí. O día que eu rapeime foi ele. Vamos, recordo moita xente ten un momento traumático e demais, para min foi un momento máis co meu amigo e compartir un momento máis íntimo. E mira dúas cousas que repetimos moito neste programa, repetimos porque salen aquí, que son o humor, o sentido do humor para levar as enfermidades, as contrariedades, e o deporte, as dúas cousas, aquí neste programa salen continuamente, non é, quero dicir, non pasa sempre. É o que hai que ter, o bo humor e o deporte para manterse de saúde. Que maravilla. Dende logo unha boa rede de familia e amigos como a Testi tamén Nico, que ben se nota cando vos vemos e cando vos escoitamos falar. Nico, moitas grazas por esta sorpresa. Moitas grazas a vos por invitarnos e por deixar este momento para eles. E xa non dá máis disgustos tampouco, que está. No, xa está. Non aceptamos máis membros no clube. Quedamos. Gracias, Nico, tío. Un aplauso para Nico tamén. Un aplauso para Nico. Crack. Boa tarde. Fenómeno, Alex, quedanos moito por falar da túa carreira deportiva e da túa nova vida dese terceiro nacemento, pero podemos ter un pouco máis de tempo e o mellor hai algunha sorpresa. Hai que falar de Tradi, non? Efectivamente. Claro, e da súa carreira deportiva que casi nada, campeón de Europa desta competición que para xente que está trasplantada, non? Sí, xusto. Para xente trasplantada... E que están en diálise. En diálise, nos mundiais, tamén xente doantes vivos. Estuve hecho en Polonia, creo que las pulsadas que recordo ese sitio. Sí, estuve en Alemania, mundial. En Emiratos. Estos son regalos de dos países. De dos Emiratos Árabes, de Polonia. Pois agora falaremos desas viaxes.